Pireteiras, que xa chegou ás librarías. Regueifeiros de toda Galicia danse cita esta fin de semana en Vilalba no primeiro campus da regueifa. Forman parte do movemento A Nova Regueifa, co que queren manter viva esta forma de improvisación oral galega. Noelia Casariego. A regueifa estivo a piques de desaparecer, pero resiste. Un dato, hai 10 anos quedaban 7 regueifeiros e hoxe son centos. Coa regueifa, a mocidade encontrou un modo de expresarse, de manter vivo o idioma. Os temas que se tratan nestes cantos son moi variados, todos con un toque de humor e para todos os públicos. É a arte máis antiga da improvisación oral. O que nos falaba diso porque é un gran... Home. Son os novos regueifeiros, rapaces que encontraron nestes cantos un xeito de expresarse. Sinto felicidade plena, desfrutar do momento e só me centro na emoción. Mostrar que eu estou aquí e que estou orgullosa de ser quen son. Regueifan porque lles fai sentir ben e para Revivir o noso idioma. Pois demostrar que as tradicións non se teñen por que perder. Os novos regueifeiros non só dominan a improvisación, tamén innovan e exploran novos camiños como a mistura coa música electrónica. Tamén porque é unha rapazada moi comprometida coa lingua, coa cultura, entón pois iso tamén, claro, é unha parte moi importante. O importante é encontrar a fonte de inspiración. A miña profesora de galego é nova nesto e inspiroume porque ela, cando nos non entendemos moito na clase, pois explícanos regueifando, entón a min gustoume moito. Por a súa voz melódica, elas son maioría. Porque esta lingua é nosa. Pero eles tamén teñen o seu oco. Eu estou nervioso mentres regueifo por se me sae algo mal, pero logo ao rematar síntome moi ben, porque normalmente non son de fallar. Neste primeiro campus houbo tempo para a improvisación, o debate e, sobre todo, para a diversión. Pois imos ver neste punto que contidos teñen preparados Nora Galega doxe. Paula Señarís.